O importante foi facelo, para min, o importante foi que iso foi o comezo dun proceso que aínda a día de hoxe costame realmente crelo. É dicir, foi un efecto bola de neve. Eso foi o que fixo que o meu alumnado quixera reunirse e facer un grupo de apoio ao alumnado. Foi iniciativa do alumnado, pero claro, como xa tiña alguén visible con que poder falar, pois nada, foi unha proposta súa e adiante, por suposto que adiante. De aí veu a titoría LGBT no instituto, a modificación dos plans, o plan educativo de centro, o plan de igualdade, é dicir, eu empeñeime moito, en que se incluíra esta cuestión nos plans de centro. E finalmente xa, bueno, isto foi así, 3 anos despois, pois tirarnos á piscina de todo e dicir, pois imos facer unha asociación de profesorado, sen ter nin idea de como se monta unha asociación, sen ter nin idea de absolutamente nada, pero que tiñamos a certeza de que era fundamental empezar a traballar isto. E xuntarnos, porque o peor é o illamento, sempre.